flores arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maia. porque todos agardan por ti. A abella Maia aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maia aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Cío! As nubes compóñense de partículas de auga. E clasificámolas en 3 xéneros: os cirros, os cúmulos e os estratos. Así mesmo tamén hai subxéneros, como os altoestratos, os cirrocúmulos ou os nimbostratos. Bos días, señor primeiro ministro! Bos días, nenos. Aquí vos presento a Cío. Sabede de antemán que o expulsaron da colmea das malvas. Expulsárono. En efecto, este galopín non ten sentido ningún. Bota o día a tangonear cun xoguete e negas a aprender a voar. Non quere voar. Que lle parece a vostede, señorita Cassandra? É intolerable. Espero que lle meta algo de xuízo na cabeza, pero vaille cumprir moita paciencia. A ver, nenos, dadelle a benvida a Cío á nosa aula. Benvido, Cío! Anda, senta aí á beira de Maia. Dicíamos que as nubes se Hola. clasifican en 3 xéneros: cirros, cúmulos e estratos. Os cirros están nas capas altas. Cío, non che interesa a clase? Sentindo moito, teñoche que confiscar o ioio. Estamos na aula, Cío, e neste momento estamos traballando. Devolvo chocando acabemos. Retomando. Os cirros fórmanse nas capas altas da atmosfera. Son moi finos e moi alongados. A vista parece que se van esvaecer. Hoxe ímolo deixar por aquí. Pra mañá poñedesvos por parellas e practicades un dos exercicios de voo. Viva! Quen se quere poñer con Cío? Eu! O que? Grazas, Maia, és moi amable. Pois ata mañá, nenos, e traballade. Cío, espera! Ois, sabes uns trucos chulísimos. A ver, podíamos practicar o exercicio do xiro duplo. Veña, imos ata a pradería. Non. Moi simpático non pode ser. O ministro dixo que ti non voabas. Por que? Non che gusta voar? Non é cousa vosa, deixádeme en paz. Pero que faz, damo? Non é teu, damo para aquí, veña. Para recuperar o ioio vas ter que ir ti por el. A ver se che entran as ganas de practicar o xiro duplo. Non me sigades molestando máis. Ai, pois vaya xenio gasta este neno. Parece que o ministro non contou mentira ninguna. Ui, que larica, imos comer. Ai. Que fas, neno? Sei que te las alas de adorno ou que? Ai, agora vou dormir que despois de comer presta unha A soneca. ti presta a soneca sempre, comas ou non? Si, son capaz de dormir mesmo co estómago baleiro. Ai, mira para aí. Pero que está facendo? Coiro, temoslle que axudar, que aínda vai caer. Para, non pode caer, que ten alas. Maia! Maia, estás ben? Estou. E ti non podes voar como o resto da xente ou que? Non! Como?
nada, Willy, xa sei o que lle pasa. O problema non é que Cío non queira voar, senón que non é capaz, entendes? Non é así, Cío. É así. Non son capaz porque teño unha ala que non me traballa. Ai, claro, así xa se entende que non voe. Non lle podedes contar a ninguén. Non quero que fagan chufa de min. Chufa de ti, nesta colmea ninguén vai facer chufa de ti. Era boa. Non che mente, a nosa raíña é moi agradable. E na pradería temos unha chea de amigos que che van a axudar de corazón. Faime caso, mañá explicámoslle todo á señorita Cassandra. Non quero que yo contedes. Non te preocupes, queda tranquilo, non vai pasar nada. Devolvedes moi aió. Claro que sí. Pois o coitado, des que naceu, buscou sempre excusas para non ter que voar. Tencho seu mérito. Terá, pero fixo moi mal. No canto de pedir axuda torceu o fociño e agora todos os nenos pensan que é un rabudo. Non é fácil asimilar que un é diferente. Terá medo e preferirá que o teñan por un atravesado. Pois non lle vai quedar outra que asimilalo, porque yo vou contar á señorita Cassandra. Seguro que amaño o problema. Malo será. Ala, voume deitar ata mañá, Flip. Ata mañá, Maia. Desapareceu. Como que desapareceu? Estíbeno buscando por toda a colmea, pero Cío non aparece por ningún. Bos días. Bos días, señorita Cassandra. Pero onde vai Cío? Hoxe vai faltar ás clases. Faltar? Non quedara en facer o exercicio contigo. Quedara, pero xa que saca o tema, queríalle comentar un detalliño. Como que non pode voar? Que queres dicir? Ten unha ala ivada. Dixámoslle que podíamos buscar unha solución entre todos, pero non nos fixo caso. Pensou que íamos facer chufa del. Vide comigo os dous, a ver se damos con Cío. Unha, dúas, solo prado a patrullar. 3, 4, veña frío, luz o sol. 5, 6, manterémolo control. Soldados, alto. Hola, velliña. Por que te decantaches por este método para desplazarte? As abellas voan, non andan. Estou adestrando. Moi ben. Non che hai como adestrarse para levantar a moral. E agora que exercicio estás facendo? Ir todo dereito por este camiño ata atopar un sitio no que non haxa ninguén. Pois todo dereito vas dar á poza da Ras, pero ese sitio non é moi recomendable. Ras? Que é unha ra? Un animal de lingua pegañenta e patas palmadas. É boa. Negativo. Mellor, polo menos a ras non me van pedir que voe. Vou para esa poza logo. Pois sigue todo dereito por este camiño. Non ten perda. En marcha! Con cabeza e corazón. Unha, dúas. Levo a cabo esta misión. 3, 4. Desfilamos ao compás. 5, 6. E deixouno ir para a poza sen compaña, pero vostede non ve que é moi pequeno. Pois o rapaciño díxome que se estaba adestrando, señorita. Ai, máis nos vale non perder o tempo. Veña para a poza. Ai, a ti pareceche normal? Ai. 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 Hola, Ras. Estamos aquí, vide por nós. Non teñas medo, Cío. Viñamos te axudar. Manqueime nunha ala. Fogo! Soldados, prepárense.
Prepárense! ¡E fogo! Salvastesme, viñestes todos ata aquí para me axudar. Xa me contou Maia o que che pasa e garántoche que ninguén vai facer mofa de ti e que estaremos encantados de che axudar sempre. Non biches, tío. Aquí estamos para botar unha man. Sodes los mellores amigos que tiven na vida. Veña. Pero a onde imos? Tranquilo, xa verás. É unha sorpresa. E isto que é? Un motor para a túa ala. Deucheme ben traballiño, pero agora xa está a punto. Un motor? Un motor que funciona con aceite de xirasol. Tes que tirar do pauciño para arrancalo. Proba agora se queres. Anda, arranca, o veña. ¡Qué chulada! Ui, vai a modo, tío. Tío, vai continuo. Tío, mancachaste, tío. Este é o mellor día da miña vida. Facemos o xiro duplo. Facemos.